Acabamos de ter un debate algo acalorado, veremos como acaba todo, pero hai unha cuestión que é clara, e hai unha frase que eu creo que o subconsciente traicionou o señor Miralema. Esta orden está feita para intentar que non se aplique o Real Decreto de Avaliación. Esta orden está feita para intentar que non se aplique o Real Decreto de Avaliación. Eso dixo expresamente o máximo responsable da política educativa, o que é fora do que é o conselleiro nesta consellería. É dicir, que din expresamente que a orden está feita para non ter que cumplir o Real Decreto que se acaba de implantar este ano. E é certo que hai unha crítica que é razonable e que nós, desde logo, desde os sindicatos xa expresamos desde o primeiro momento o retraso totalmente improcedente do goberno español no que é a tramitación do desenvolvemento da LOMLOE. Eso é certo. Ahora ben, que, por exemplo, nesta orden de avaliación se manteñan sin facer mención a que só poden ter carácter orientativo os estándares de aprendizaxe que se introduciron na LOMCE é un claro exemplo de que, efectivamente, o que pretende o goberno da Xunta é que a LOMCE siga adiante a pesar de que foi parcialmente e nos aspectos máis lesivos derrogada, non? A introducción, por exemplo, dunha nota dun 5 na ESO para que se promocione ou titule e que esa condición de 5 acompañada da decisión do equipo docente sexa determinante, leva a que a capacidade dos equipos docentes se vexa claramente limitada, e vou vos poñer un exemplo moi claro que foi incapaz de rebater o señor Miralema. Actualmente unha alumna de cuarto da ESO que teña 3 materias suspensas pode promocionar, pode titular, se o equipo docente considera que está capacitada, que é máis beneficioso para ela promocionar ou titular que repetir curso. Ben, nesta orden que se nos presenta hoxe, se non se introducen cambios, esa alumna, se ten 3 materias suspensas e non ten unha nota media de 5, non vai poder promocionar, diga o que diga o equipo docente. Entón, ou convertemos as xuntas de avaliación nunha disputa de subo a nota eu porque ti non ya queres cambiar e entón a ver se así conseguimos que promocione, e iso, desde logo, non debería ser, porque iso que é introducir totalmente un debate que non se debe producir nos centros educativos, que ten que haber unhas normas que se sean claras. Por lo tanto, esa é a situación que temos, non sabemos como vai acabar ou non a mesa, pero a intención da Consellería é manter esa nota. E despois está o tema que tanto preocupa a profesorado, equipas directivas e a comunidade educativa en xeral, que é a distinción entre unha avaliación terceira avaliación parcial e a avaliación final. Iso tiña sentido no calendario que tiñamos este curso porque había avaliación final e, polo tanto, podía ter sentido, efectivamente, que houvesen esas 2 semanas no mes de xullo entre o 6 e o 22 para reforzo e recuperación. Pero a avaliación final desapareceu na ESO. Por lo tanto, é absolutamente innecesaria que haxa unha terceira avaliación diferenciada da avaliación final. E é a decisión que toma a Consellería, e aí creemos que non van dar o brazo a torcer, é incrementar a burocracia dos centros, porque provoca que as xuntas de avaliación se teñan que reunir para unha avaliación terceira e para unha avaliación final, cando calquera docente sabe perfectamente, sen ter que facer unha terceira avaliación, cal é a situación dese alumnado, quen vai requerir nese final do curso de medidas de reforzo e, polo tanto, cal vai ser xa a nota final que teña na avaliación. Tanto, bueno, vemos evidentemente unha toma de decisións da Consellería que nacen, desde o noso punto de vista, para ir a contra do goberno central e para intentar manter unha estrutura absolutamente dirixista, e, desde logo, bueno, pois, non esperamos grandes cambios e creemos que vai haber unha resposta por parte dos centros clara a esta decisión de manter esas 2 avaliacións diferenciadas. Pois estamos a día 16, pero estas cifras prácticamente se manteñen inalteradas desde hai unha semana. Foron incrementándose, pero xa a semana pasada, cando denunciamos públicamente todo isto, xa eran unhas cifras elevadas, non? Que pasa? Que imos a aforrar a contratación de 5, 6, 7 días. É dicir, a política educativa da Consellería vai estar centrada en intentar aforrar a contratación de 313 persoas durante unha semana. Eu creo que iso demostra realmente pois, a deriva desta Consellería. E outro exemplo, e temos aquí un compañeiro que nos acompaña, que é unha das persoas afectadas, pois é o dos programas ARCO, non? Os programas ARCO, sabedes que é un programa co que a CIGA en concreto non está de acordo porque é un parche. Nós creemos que esos contratos non deberían ser temporais, a media xornada, sino que deberían ser con incremento de cargos de profesorado nos propios centros, non? Pero unha vez que existen,
O que non ten ningún sentido é que esas contratacións se limiten como se limitan e que se vai a votar a xente agora nestas datas, cando deberían continuar como mínimo, durante o tempo para o que estaba previsto, e en todo caso, desde logo non sería mala opción que continuaran todo o curso. Bueno, deixo-vos con este compañero, chamase Brais. Vai quedar abandonado polo goberno da Xunta de Galicia á súa sorte. Vais a ver na situación de ter que competir entre un alumnado con moitas necesidades ou outro con menos necesidades, ter que competir pola atención do profesorado. Nós, efectivamente, como dixo o compañeiro, agora mesmo somos un parche, somos unha válvula de escape, pero somos a válvula de escape que sostén agora mesmo a calidade educativa do ensino en Galicia. Hai un montón de alumnado con necesidades cada vez máis que se van a ver abandonados. Isto vai a provocar consecuencias dramáticas para eles, porque estamos falando de alumnos e alumnas que se atopan en risco de abandonar o sistema escolar, cuxa axuda a nosa axuda para eles é neste momento fundamental. Entón, nós o que instamos para empezar é a Xunta a que o noso contrato dure o que ten que durar, porque recordemos que é un programa que se anuncia o seu inicio en setembro e somos chamados a mediados de outubro, dándoos o caso de que moitas persoas non se incorporan ata mediados de novembro e somos cesados o 21 de decembro. Díganme vostedes se é posible dar apoio nunha aula en un mes, conseguir os obxectivos do programa en un mes. É imposible. Ademais de que agora mesmo, sumada a esta situación, atopámonos, como non se cubren as baixas, algún profesorado arco, e isto tamén é outro feito que nós temos constatado, está dando aulas, cousa que non se permite no programa, e que incluso a inspección persegue. É dicir, nós non podemos dar materias concretas, estámolas dando porque a Xunta non contrata profesorado. Entón, nós o que instamos é, primeiro, a que se cumpla o contrato establecido e incluso que se amplíe, porque o único garante de que se cumpla a lei. A lei, hai unha orde sacada deste ano que fala de educación inclusiva, que fala de atención ao alumnado con necesidades. E nós o que queremos é que o goberno se deixe de paripés, se deixe de obras de ilusionismo e de marketing e que poña medios para poder atender aos alumnos e darlles un ensino digno. ¡No recortes!